acatando ordes que atravesan o tempo, sen tateso ningún. Hincho o torso laminado de lousa e afianzome no pedestal de sílex. Ano tras ano a expiras horas, expiras horas, expiras horas, expiras horas, expiras horas, expiras horas, que me ameazan con dentes de ferro e lama, que fan desta fraga a miña mortalla, o meu sudario de carballo. Renuncio a todo movimento, mas non ao deseso do cagroma, o amparo dunha máscara e o pano eterno da quietude, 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 quietude. Chegarán novos amenceres sen traer máis nada, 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 nada.